Bueno, eu xa, mire, eu xa non sei que decir destas cousas, porque parece que a solución dos tremendos problemas que ten o noso país vai a ser a construción de dous barcos. Eu xa alcanza tal dimensión esta cuestión que é inenarrable, non? Dende logo, habrá que decir en primeiro lugar que por min, digo, para que non sufra o señor Feijóo e polo Bloque Nacionalista Galego, o gallá veñan dous barcos a construirse nos asteleiros galegos, non? Pero eso non é o debate que temos aquí. Si falamos de sector naval, o problema do sector naval é que se está caendo a cachos, e se está caendo a cachos en Ferrol porque siga habendo un veto a construción naval civil que, dende logo, o Partido Popular non fai nada por levantar, porque non se fai o dique flotante que se necesita, e no caso de Vigo, porque hai un taslís que recurre a Holanda, etc., e que o goberno español e o señor Feijóo é incapaz de petar na mesa para pedir, de verdad, igualdad de condicións para todos. Claro, mentras o noso sector naval afunde a ollos vista, aumenta o sector naval e os contratos en Noruega, en Holanda, etc., etc. E eso sí que, falando desto, non ten que ver ca crisi, como lle chamo, señor Feijóo, ten que ver co desleixo do Partido Popular na Galiza e no Estado. E polo demais, jasos, nunca tanto deron que falar dous barcos. Pero volvo a decir, se esa é a solución dos problemas galegos, pouca solución haberá.